Saímos agora cara ao camiño inglés, temas máis agradables. Por ali vai de peregrinación un galego emigrante e o seu fillo de tan só 9 meses. A nai saelles ao encontro para amamantar o bebé, o meniño, claro, en carro, pero tamén disfrutando da ruta e da súa contorna. Así de observador completaba Roy a penúltima etapa do camiño inglés a Santiago no carro empurrado por seu pai. Mariano e a súa parella Laura están a piques de culminar a experiencia dunha andaina con bebé desde Ferrol por terreo non sempre doado e atendendo as necesidades do meniño. Se despois quere parar porque xa está farto do carriño, tamén paramos un pouco e cando quere dormir, durme. Así aproveito e fago eu os quilómetros. Empezaron a ruta hai 3 semanas e como a nai tiña tarefas en teletraballo, foinos seguindo a modo de coche vasoira tamén para proporcionarlle a lactancia a Roy. Pero, bueno, antes de salir o desayuno faino comigo e despois cando chega tamén así eu estou con, bueno, donde van a chegar eu estou, entonces tamén pode bueno, ter a súa dosis de teta e bueno, despois pola noite todo iso, entonces por iso tamén vai sempre a dormir a casa. O camiñante vai paso lixeiro cando pode e, segundo conta, cada día facía entre 10 e 13 kilómetros. Algún tramo sí que tes as pistas forestais con pedras soltas ou cunha pendente moi pronunciada, é máis complicado levar o carriño, pero en xeral, facendo así poucos kilómetros, levámolo ben. A familia, Lusco incluído, vive en Italia e agora de vacacións e felices con esta pequena aventura moi bonita, no? Despois de estar, pues, el naceu en setiembre en Parma, bueno, non puidemos vir hasta ahora, hasta junio, polo tema do Covid e tal, bueno, para min era moi importante, no? Que conocera finalmente a todos os seus abuelos que están aquí entre Narón, A Coruña e Cedeira. Teñen previsto culminar a aventura esta tarde coa chegada ao Obradoiro.